O vindeiro domingo 16 toda Valga recordará a súa veciña máis internacional. O Concello prepara un programa de actividades para facer que a Abella Otero volva á súa vila natal. Este vai ser o evento, digamos, máis importante con respecto a isto, pero nin é o primeiro, como dixen antes, que houver outras actividades, pero tampouco vai ser o final. É dicir, que seguirá habendo eventos, non? A programación comezará ás 5 da tarde cunha recepción no Concello. Despois haberá unha ofrenda floral aos pés da estatua que a Abella Otero ten no Parque Irmáns Dios Mosquera, para continuar cunha visita guiada ao Museo da Historia. No auditorio celebrarase a actividade principal, un cabaret apto para todos os públicos e en clave de humor. A propia Abella Otero é quen vai en todo momento presentar o evento, que comeza, como dixo Bemiña, ás 18:45 da tarde no auditorio, pero que tamén vai a ser un encontro con outras mulleres liberadas do século XIX. Estou falando dun encontro con Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal e Rosalía de Castro. En total, 4 mulleres que van a facer un cabaret vivo, moi humorístico, na que a liberdade da muller está presente en todo o evento, cun monólogo da propia Abella Otero, un acto performance. Estas actividades forman parte dun proxecto turístico máis amplo ao redor da figura da Abella Otero, que fora un persoeiro clave na Belle Époque. De xeito permanente, na páxina web municipal poderá consultarse información sobre ela e a súa vida e coñecer Valga da súa man a través dunha contorna web interactiva 360. A simple vista vai parecer unha web onde vai aparecer a información toda da Abella Otero do Concello de Valga, e o que fixemos foi crear, a través da figura da Abella Otero, ser ela a que presente os principais recursos turísticos e culturais do Concello, con un fío condutor contando unha historia relacionada ca Abella Otero. Dende o Concello convidan os veciños a acudir vestidos de época ás actividades do domingo 16. Haberá premios para os mellor caracterizados e moitas sorpresas, ademais dunha chocolatada para todos os asistentes e un fotocall.